Noite de defuntos e nos ao pé do monumento 10 de marzo. Monumento á rebeldía da clase obreira galega, que aquel 10 de marzo de 1972 cobrábase a vida de dous compañeiros. Por outra parte, casi parece que estamos a vivir no día da marmota, 4 procesos electorais en menos de 4 anos. Por que estamos nesta situación? Pola incapacidade das forzas supostamente progresistas para chegar a acordos, vale existir unha composición, unha aritmética parlamentaria que daba para constituir goberno. Que podemos facer nós? Claramente colocar no Congreso cantos máis deputados do BNG mellor. Serán a solución, evitarán a vitoria das dereitas, evitarán unha gran coalición. Iso non podemos anticipalo. O que podemos facer é actuar con responsabilidade, dando o noso voto a unha organización política que, sen ningún xénero de dúbidas, suma para a esquerda e suma para a Galiza. Polo que a circunscripción electoral da Coruña corresponde, poderían ser mesmo 8 deputados. En total 23, sumando as 4 circunscripcións galegas. Imaginades que a metade foran do BNG, imaginades ao presidente ou presidenta do Congreso dicindo tiene la palabra el representante del grupo parlamentario galego. A inxección de orgullo que iso representaría para moitísima xente deste país sería impresionante. Só por iso paga a pena poñerse mans á obra. Por iso o BNG ven dicindo durante toda esta precampaña que o voto BNG é o voto da dignidade, porque é o voto que nos vai dar relevancia, o voto que aposta por un pobo con dereitos, o voto que aposta porque teñamos o control do país sobre os nosos recursos, sobre as nosas políticas enerxéticas, industriais, fiscais, ambientais, territoriais e sociais. O voto contra unha taxa de ocupación activa e unha deriva demográfica que deberían poñer a pensar a todos e todas os que teñan 3 dedos de frente. É o voto consciente, con carga política. O voto que berra que é o pobo quen máis ordena. O voto que berra que non renunciamos a determinar nós, a construir nós o noso futuro. É a nosa vacina contra este andazo do españolismo ruín onde se acubillan os poderosos. O voto da esperanza en tempos mellores e en mundos mellores. O voto dos galegos e das galegas que non abdican en ninguén e non abdican nunca, porque non renuncian a exercer a soberanía. Non renunciamos á soberanía, non renunciamos á democracia. E hoxe, noite de defuntos, temos que esconxurar os malos espíritus. Hoxe, sobre todo, debemos esconxurar a preguiza e o derrotismo, armarnos de autoestima e de confianza nas nosas posibilidades. Temos por diante unha semana para recuperar a voz no Congreso, para que Galiza e todos e todas nós recuperemos a representación que merecemos ter. Un nunca sabe cal pode ser a tecla, non o argumento para convencer a alguén de que o voto BNG é a súa mellor opción. Pero como dixo Picasso, procuremos que cando nos chega a inspiración nos colla traballando. Así que mans a obra para facer valer Galiza adiante co BNG. Viva!